Unha vez tiven un cravo, de Rosalía de Castro. Unha vez tiven un cravo, cravado no corazón, e eu non me acordo xa se aquel cravo era de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou que eu, día e noite, sin cesar, choraba. Cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo o podes, pregunteille unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E doumo Dios, arrinqueino. Mas, quen pensara? Despois xa non sentín máis tormentos, nin soupen que era de lor. Só pensó que non sei que me faltaba en donde o cravo faltou. E seica tiven soidades daquela pena. Bon Dios, este barro mortal que envolve o espírito, quen o entenderá, Señor?